Perdón, perdón. Pero que me fixo perder o fío. Bueno, estaba no de sistemas de conflictividade, que me parece que o que hai que facer é regular as relacións de tal forma que haya liberdade e que os traballadores teñan capacidade suficiente para decidir, e cosa que non é así coa situación actual. E me fala vostede de sistemas incentivadores. Sabes que son os sistemas incentivadores? Permitirle a xente que a súa capacidade e as súas ideas saen adiante. Non reprimir. Non estar controlando os correos electrónicos. Non poñer sobre a mesa a posibilidade de que sea cuestionado o seu traballo simplemente porque hai unha posición ideolóxica distinta. Sistemas incentivadores son eso, non outra cousa. Vostede me está dicindo que os sistemas incentivadores son o modelo americano de relacións laborais, polo cual, quen máis esforzo fai, quen máis traballo fai, quen bota máis horas e quen máis cobra, e iso significa competencia entre traballadores por, ao final, estar nunha selva e non nun ambiente laboral racional. Vostedes que queren? O de modelo americano de traballador do mes, que significa acusar o anterior. Eu teño visto empresas onde hai un plus de solidaridade vertical. Sabe o que significa eso? Aqueles que son chivatos teñen un plus. Ese é o modelo de relación laboral que vostedes queren. Por tanto, eu lle pido que me responda. E, sobre todo, que me responda o tema da amortización. Por que se fai ese modelo de amortización? Que non ten nada que ver cunha realidade contable razonable. E remato, remato. A conversión en sociedade, o único que fixeron foi registrar o nome no registro mercantil, o mesmo que fai un ano. Cale o proceso no que estamos, en que momento estamos, cando se vai acabar eso, ou xa o damos por feito, porque en realidade, se no informe todo o que se fixo foi registrar no registro mercantil, eso fai un auxiliar administrativo en media hora. Por tanto, se é tan responsable de eso, terá que cobrar 80.000 euros, que merece, por tanto. Gracias, señor Fajardo. Polo Grupo Socialista de Galicia, ten a palabra.